Pois estes xogos que temos aquí son xogos de puntería ou de habilidade. Estes dous son parecidos, só que con algunha variante. O que se trata é de tirar este bolo pasando esa boliña por aquí polo medio deste arco de ferro. E vala movendo hacia atrás, pasando fases. Esta é outra variante dese mesmo xogo, só que este é un pelín máis difícil, porque hai que, coa bola, metela así por aquí e tirar o bolo hacia diante, non hacia atrás. E tamén se vai cambiando a distancia desta tabliña hacia atrás para que cada vez sea máis difícil, ilo pasando por fases. Estos dous tamén son de puntería, tamén se xoga cunha caña así e cunha bola, e trátase de pasar a boliña por ese aro e metela dentro da sella, neste caso. Este é o mismo, pero cunha zoca. Entón, é o mismo procedimento, pasala por aquí e metela na zoca. E despois, para poñelo un poquinho máis difícil, darlle a volta á zoca e intentar metela igual. E estes dous son xogos de pesca. Tamén é unha caña con unha anilla metálica aquí e consiste en metela polo cuello desa botella e levantar a botella. Así. E agora levantar a botella. E este é igual, só que cunha botella máis pequeniña e ao mellor un pouco máis ancha aí no cuello.